unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, ararás ou foliadas, Unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está emigrada, unha terra, un pobo e unha fala. castiñeiras, carballeira, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, rebaderas, corredoiras, embruxadas, Unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir das olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte cala, unha terra, un pobo e unha fala. a maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, ararás ou foliadas, Unha terra, un pobo e unha fala. castiñeiros, carballeiras, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, rebadelas, corredoiras, embruxadas, Unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Quero antes de nada agradecervos a vosa presencia aquí en este día 14 de abril que se conmemora a República, el Día da República, un día moi especial para todos os que creemos en un mundo mellor que o de hoxe, un mundo de máis amplas libertades, de maior participación popular e máis democracia da que actualmente temos. Agradecervos a vosa asistencia e a darvos a benvida a este acto no que vamos a presentar o libro de Meirás Pazo Codillo un espolio, de autoría de Carlos Rodío, xunto con o compañeiro Manuel Pérez, que hoxe non vai poder estar. Mais a presencia que queremos agradecer de Francisco Jorquera, xa tivo diferencia de acudir a algúns dos actos anteriormente. Recordo un debate que fixéramos aquí con ocasión dunhas eleccións ao Congreso, na que ele era candidato, na que saliu elexido pola provincia da Coruña. Con posterioridade era antes senador en representación de Galicia por DNG. Tamén posteriormente a ese debate con Arias e máis con Ceferino Díaz, tamén nos fixo o honor de acudir a un acto en memoria das vítimas do franquismo que fixéramos no Freixo,
cando se cumplira o aniversario, 80 aniversario do asesinato de Luis Barrena, e el viñera en representación institucional das Cortes, moi cuidado en Cortes que era entonces, aquel acto tan emotivo que resultara. E, por último, nos acompañará Ángela Franco, diputada provincial, que a intención é que nos explique que el papel está desempeñando a Diputación Provincial hoxe en día para recuperar este emblema da memoria histórica, que é Pazo de Meirás, que é o resultado de un auténtico saqueo, a extorsión ao pobo galego durante o franquismo, con a intención de que se recupere para o ben público e se recupere así a dignidade de todos aqueles que ofreceron a súa vida, a súa liberdade para ter un mundo que temos hoxe en día, o inviolable, por descontado, un mundo de democracia, de libertad. Queremos que é o noso deber honrar a aquelas víctimas e denunciar ese espolio que se expón no libro dos bens públicos de lugares tan simbólicos para a cultura galega como o Pazo de Doña Pardo Bazán. Para fazer referencia a eso, nadie mellor que Carlos Lobío, cuya familia foi expropiada para dar satisfacción a Franco e a súa familia. Non me vou estender máis porque creo que quen debe ser os protagonistas son os editores do libro, a Fundación Galicia Sempre, que representa a Francisco Corquera, e o propio autor, quen lles deixo xa a palabra. Ben, pois boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas pola vosa presenza e moitas grazas a Xan Mariño por esa presentación e esas palabras tan amables. Porque ademais somos compañeiros de quinta universitaria e volvemos a reencontrar pois no día de hoxe. Aínda que Xan acaba de decir que o protagonismo compete os editores e autores, eu creo que o protagonismo compete sobre todo fundamentalmente os autores, por ese motivo tamén vou procurar ser moi breve, porque o protagonismo neste caso compete dende un punto de vista Carlos Babío, coautor como Manuel Pérez Lorenzo, Lito, para os amigos e amigas do libro que hoxe presentamos. Lito que hoxe, pois, desafortunadamente non pode estar con nos. Por lo tanto, para procurar ser moi breve, permitídeme que centre a miña intervención en explicar como se xestou a edición do libro que hoxe presentamos. Ben, pois resulta que a comezos do ano 2017 asistín no local da Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, na Coruña, a presentación do traballo que estaban facendo Carlos e Lito sobre o Pazo de Meirás. Daquela era un traballo, ainda que tiñan esa idea, a idea de que o traballo algún día se convertise nun libro, nunha publicación. Ben, e asegurovos que naquel acto, o que asistín, fiquei total e absolutamente sorprendido pola calidade, polo rigor e polo interese do traballo que presentaban. Naquel traballo non só demostraban e documentaban como a historia do Pazo de Meirás e a historia dun auténtico espolio, senón tamén demostraban e documentaban como o golpe fascista no noso país encumbrou a unha nova elite que ao beiro do caudillo e da corte que instalou no Pazo de Meirás atopou o hábitat perfecto para ascender socialmente e acumular poder. Estou a falar de persoas que durante 40 anos foron glorificadas e es que aínda hoxe se rende veneración dende algúns sectores, persoas que seguen dando nome
a avenidas importantes na cidade da Coruña, por poñer un exemplo, Alfonso Molina ou Pedro Barrié de la Maza, pero ademais naquel traballo que presentaron Carlos Edito na agrupación cultural Alexandre Bóveda, tamén demostraban e documentaban a corrupción sistémica dos Franco e da súa familia, e a corrupción dos que conseguiron medrar o seu acubillo e a propia corrupción sistémica do franquismo. Algo que me pareceu pois de enorme interés, porque aínda hoxe unhas veces ten que escoitar frases do estilo, seguramente moitos dos que estades aquí tamén as tedes escoitado, de que durante o franquismo, cando menos, non había corrupción, ou frases do estilo, tópicos do estilo, de que Franco non era corrupto. Outra cousa é os que se aproveitaron dele. Seguramente algún de vos ten escoitado esta frase, que curiosamente é moi parecida a un tópico que se di continuamente do señor tamén Manuel Fraga Iribarren, non? De Fraga tamén se decía que non era corrupto, outra cousa era os que intentaban aproveitarse del medrando o seu arredor. Pois ben, naquela presentación, Lito e Carlos comentaron os problemas que tiñan a hora dese traballo, plasmalo nun libro, para conseguir un editor. Curiosamente, había editoras españolas que xa se puxeran en contacto con eles para manifestarlles o seu interese en poder chegar no seu momento a editar ese traballo, mas non acontecía o mesmo coas editoras galegas. E Carlos e Lito, con moi bo criterio dende o meu punto de vista, querían que ese libro primeiro se editase en Galiza e, por suposto, en lingua galega. Mais, como vos decía, non había editoras galegas interesadas. Quizá porque no libro se documentaba, como acabo de decir, o papel que xogaron persoas como esas que antes mencionei e as que aínda hoxe algúns renden veneración. A verdade, a veces, fai dano, polo tanto hai quen non ten moito interese en que se coñeza a verdade porque toca febras sensibles. A verdade ponnos a todos e a cada un de nós diante dun espello. Ben, e por iso se me ocurriu asistir a aquela presentación pois na posibilidade de que fose a Fundación Galiza Sempre, a fundación que teño a honra de presidir, quen editase este libro. Edición que, quero ser sincero, non tería así é todo sido posible se non contásemos co apoio tamén da Deputación da Coruña, que subvencionou a tiraxe da primeira edición, porque somos unha fundación con recursos económicos moi limitados. E afortunadamente aquí estamos. A primeira edición saiu á rúa o 28 de novembro de 2017, aínda non pasaron 5 meses dende que saiu o primeiro exemplar da primeira edición e teño que dicirvos que xa estamos preparando a terceira edición de Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio. Xa vai ir pola terceira edición. O libro non só está tendo moi boa acollida entre os lectores, sino que está tendo unha grande repercusión mediática, aínda que vos teño que decir cousas veredes que, de novo, máis en España, en outras nacións do Estado e incluso en estados do estranxeiro que en Galiza. Tanto é así que tanto Carlos como Lito foron entrevistados pola BBC, foron entrevistados por Canal Plus Francia, foron entrevistados pola ETV, Euskal Televista, foron entrevistados por TV3, ademais TV3 manifestou o seu interese até o punto de pagándolles os gastos para que se desplazasen a Cataluña e poder facer a entrevista presencial, pero en cambio aínda non foron entrevistados pola televisión de Galicia. A BBC interesa, a Canal Plus Francia interesa, a ETV interesa, a TV3 interesa, para a televisión de Galicia sei que non debe de ser de interés. Ainda que o da ETV e a TV3 quizás se deba a esa manipulación tan noxenta que exercen os nacionalistas sobre esas televisións, e a televisión de Galicia debe de ser fruto da súa independencia e a súa imparcialidade. É unha pregunta que me formulo en voz alta. Do mesmo xeito que hai xornais galegos de grande tiraxe que ainda non tiveron a ben publicar sequer unha breve reseña deste libro. Algo que me reafirma no acerto da Fundación Galiza Sempre asumindo a edición deste libro.
Somos unha fundación de interese galego, pero meirás un pazo, un espolio, perdón, pero meirás un pazo, un caudillo, un espolio, é moito máis que o ensaio sobre o espolio do pazo, ou sobre aspectos concretos da historia da cidade da Coruña. En certa medida, este libro é un ensaio sobre o franquismo na Galiza, e incluso atreveríame a decir que en certos aspectos é unha ollada tamén os últimos 40 anos de posfranquismo. Pois dende o meu punto de vista, só así pode ser chamado un tempo no que se lle rende aínda tributo aos autores intelectuais daquele espolio, que para empezar teñen un señorío e un ducado vencellados a ese espolio, nos que os descendentes do dictador se siguen lucrando cos frutos dese espolio. A última noticia, seguro que todas e todos vos xa a coñecedes, queren dar un novo pelotazo poñendo en menta o pazo, e faise apoloxía do fascismo a conta do pazo espoliado, confiando a súa xestión nada máis e nada menos que a Fundación Francisco Franco, por certo, unha fundación receptora de recursos públicos. Mirade, eu non son precisamente admirador de Alemania, pero en países como Alemania sería total e absolutamente impensable, sería total e absolutamente inconcebible que existise unha fundación que se chamase Fundación Adolf Hitler, e moito menos que esa fundación recibise fondos públicos, que xestionase os bens expoliados polo nazismo durante o seu réxime sanguinario, e que utilizase a xestión deses bens expoliados polo nazismo para facer apoloxía do que significou aquel réxime total e absolutamente sanguinario. Ben, isto sería total e absolutamente inconcebible en Alemania, pero en cambio, cousas como esta pasan nese Estado, sei que tan democrático no que vivimos, froito do Pacto Constitucional do ano 1978 e do que se cumplen, por certo, neste ano, igual que aconteceu co franquismo, 40 anos. Mirade, hai imaxes que valen máis que 1000 palabras, e esta mesma semana tivemos unha imaxe que, dende o meu punto de vista, vale máis que 1000 palabras para ilustrar isto que estou dicendo. Sabedes que o señor M. Rajoy, que eu imagino que coincidirá con Mariano Rajoy, pois o señor M. Rajoy estivo esta semana de visita oficial en Argentina. Na visita oficial en Argentina programouse un acto con presencia do señor M. Rajoy no Parque da Memoria de Bos Aires, que rende homenaxe aos desaparecidos e asesinados pola ditadura argentina. Pois ben, no transcurso dese acto, un periodista preguntoulle ao señor M. Rajoy que ia facer o Estado español cas víctimas da ditadura franquista. O señor M. Rajoy non respondeu. Deu a calada por resposta. Pois ben, a Fundación Galiza Sempre, e xa conclúo coa edición deste libro, quere contribuir a que non se dé a calada por resposta, a que se saiba a verdade, e, por tanto, a animar o debate social para poñer fin a esta ignominia e que lle devolvan ao pobo galego, a que nos devolvan, en definitiva, a todos e a todas nós, o fruto deste espolio, o que, en definitiva, nos foi roubado. Deixo vos xa con Carlos Babío, o coautor, xunto con Manuel Pérez Lorenzo, deste libro, e o que creo que lle compete, lóxicamente, o protagonismo neste acto. Moitas gracias. Bueno, pois moitísimas grazas a todas e a todos por estar hoxe aquí. Por suposto, grazas a Mariño por convidarnos e as súas palabras de presentación. Se me permites, Paco, puntualizarte unha cuestión que fixeches, non? Si efectivamente é importante que haxa autores que escriban este libro, pero como ben comentaba Paco, se non existeran fundacións como a Fundación Galiza Sempre, posiblemente este traballo non sería de coñecemento público
como comeza a ser desde o mes de decembro do ano pasado, que o presentábamos na Coruña, e sin dúbida, bueno, non provocaría ese coñecemento fundamental realmente para termos opinión das cousas, porque se non sabemos o que pasou en Meirás, dificilmente podemos ter coñecemento das cousas, non? E tamén é importante non só a existencia da Fundación Galicia Sempre, que lle dé cobertura á hora de divulgalo, non? Porque efectivamente o que comentaba Paco é certo. Este libro recolle a través da documentación o proceso de como o Pazo de Meirás acaba máis de Franco, pero aí hai protagonistas, non? Que son realmente os que levan a cabo este espolio, non? E se o cinguimos, por exemplo, a localidade da Coruña, que é onde se centraron os intereses para realizar este espolio, efectivamente, como ben decía Paco, bueno, pues esas persoas que xa repasades están todas no libro, bueno, pues hoxe teñen avenidas, plazas, son prohomes do progreso, do benestar histórico da cidade da Coruña, cando, bueno, se repasades no libro, que dalle unhas pinceladas ao proceso que lideran estes prohomes, bueno, pues veredes que se algo caracteriza son procesos corruptos que tiñan como fin o enriquecemento persoal destas persoas. Que pretendemos? Cando dito eu, que por certo, disculpar a súa presencia aquí, porque un problema de última hora foi imposible que asistise. Ben, que pretendemos, Lito máis eu, a hora de redactar Meirás, un Pazo, un Caudillo e un espolio? Ben, primeiramente, analizar a versión oficial dos feitos, non? É dicir, se realmente nos contaron a verdade dos feitos, que realidade existía cos documentos que tras moitísimos anos de investigación fomos acumulando, non? Pensade que a versión oficial creada polo réxime, é máis ou menos esta está extraída dunha publicación da Voz de Galicia en 1978, pero a podedes ver repetida constantemente en diferentes medios da época, non? Versión que chega aos nosos días como a versión oficial, a versión oficial do Estado é máis ou menos esta. Despois del Palacio del Pardo, la mansión máis característica, máis frecuentada por el generalísimo Franco es sin duda el bello Pazo de Meirás en Galicia, adquirido por suscripción popular entre los coruñeses e donados por estes al caudillo. Ben, é verdade isto? Bueno, é máis ben unha media verdade. Efectivamente, os coruñeses e as coruñeses pagaron o Pazo de Meirás. Foi adquirido a través dunha suscripción popular? Sí, foi adquirido a través dunha suscripción popular. O que non nos explican é que o que significaba unha suscripción popular no ano 1938, que é cando comeza este relato do libro, non? Porque unha suscripción popular non la venden no imaginario, nosos mitos, non solamente sobre a versión de como se rouba o Pazo de Meirás, sino outros mitos, como falaba Paco, da corrupción do franquismo. É dicir, a corrupción do franquismo está explicada desde o franquismo chega aos nosos días, non? Como que no franquismo non había corrupción, pero se vos ledes o libro do Pazo de Meirás, non só de como chega o Pazo de Meirás a Franco, sino como desenvolven os 42 veráns, 41 veráns, 37 veráns que pasa, casi 40 anos disfrutando do Pazo, como que é o que vai acontecer a Meirás, que iso nunca nos lo contaron, que pasa desde o ano 39 hasta 1975 no Pazo de Meirás. Bueno, sabíamos a versión oficial dos consellos de ministros e as actividades do generalísimo, pero non coñecíamos como funcionaban as tripas daquelo. E no libro destripamos o que pasaba. E se algunha característica ten todos esos procesos que se recollen aquí no libro, están caracterizados pola corrupción política. E máis, o sistema franquista, explicado a través de Meirás, funciona porque é corrupto. Se non fora corrupto, o régimen franquista non morrería por si mesmo. E, polo tanto, o que intentábamos era buscar eses valeiros documentais, que non foi doado, porque, efectivamente,
os ladróns cando rouban tamén saben que están roubando, procuran non deixar pegadas cando rouban, e polo tanto documentalo, moita xente nos di que tarde chegastedes con este traballo, é dicir, que pena que xente que foi expoliada non o puidera vivir, non o puidera ver, pois si efectivamente chegamos demasiado tarde, pero que nos puxeron demasiadas trabas para chegar antes, non? Se algunha característica ten este régimen desde a restauración borbónica é que, en contraposición de outros estados que sufriron etapas con régimes fascistas, aquí, desde o ano 1975, por suposto antes, nin que decilo, non existiron políticas públicas de memoria histórica. A memoria histórica, a memoria democrática, cargouse sobre a poboación. Se ti queres facer algo de recuperación de memoria histórica, ti tens que autofinancialo e pelearte contra o Estado, porque te poñen todo tipo de trabas para, desde o acceso a arquivos hasta calquera outra cuestión. Ben, pois o que intentamos facer neste libro era eso, era desmontar o mito, e con ese desmontando ese mito caeron outros moitos mitos e moitos outros relatos que nos chegan aos nosos días desde o franquismo. Como decía, é fundamental coñecer que significa unha suscripción popular no ano 1938. O que nos venden, o imaginario, isto da suscripción popular entre os coruñeses, é que iba como unha especie de comisión de festas polas casas pedindo para a festa. E non era así. Negarse a participar nas suscripcións populares era peligro de que te tacharan de comunista, de desafecto ao movimento nacional. E ser desafecto ao movimento nacional no ano 1938 tiñas dúas posibilidades, o cuneta ou o exilio, porque o réxime de Franco non aceptaba a desafección, ou eras afecto, ou estabas na cuneta ou estabas no exilio, non había máis posibilidades nese réxime. E ademais, as suscripcións populares temos que entendela como unha das partes fundamentais do sistema que se instaura na Coruña, como territorio ocupado, que cae nos primeiros días e máis dos sublevados, para o financiamento da guerra e das necesidades bélicas franquistas. A suscripción popular pro Pazo nace en 1938, pero desde 1936 se viñan instaurando na localidade da Coruña unha sorte de suscripcións de todo tipo para sufragar os diferentes gastos. A máis importante delas era a suscripción nacional. A suscripción nacional se instaura na Coruña xa desde 1936 e ten como fin ir polas casas, recaudando casa por casa elementos, é dicir, dinheiro, nas cidades fundamentalmente xollas ou obxetos de valor, nas aldeas, no rural, recursos como patacas, repolos, fabas, produtos alimentarios para mandar ao fronte. E tamén tiña outra característica que era o desconto das nóminas aos traballadores e traballadoras. Desde 1936 se lle aplica aos traballadores e traballadoras da Coruña, no ámbito de influencia dos sublevados, descontos sistemáticos, e máis estaban regulamentados, é dicir, a persoa que gañara máis de 4.000 pesetas ao ano tiña que aportar 2 días de salario cada mes. Os que gañara menos de 4.000, un día de salario cada mes. Que pasa a partir de 1938? Que se instala unha nova suscripción, que se chama suscripción popular pro Pazo de Caudillo. Desde os primeiros meses que o poñen en marcha, en maio de 1938, verán que esa suscripción fracasa. Non porque non vayan casa por casa, presionando, é dicir, no libro tedes, por exemplo, reconstruído o caso do Concello de Carballo. O Concello de Carballo documentamos que foron casa a casa. O que pasa é que as aportacións de unha poboación xa machacada por todo tipo de abusos non chegou ás expectativas que eles tiñan calculadas para que tiñan previsto recaudar, porque tiñan as experiencias de que recadaban a través das outras suscripcións. E, polo tanto, ese vai ser un elemento, o primeiro problema que se vai a topar. O segundo elemento problemático a hora de facer este proceso vai a estar en que os Franco van a poñer como condición que o Pazo de Meirás sexa da súa propiedade. Iso vai a complicar todo o proceso.
Porque inicialmente esa Xunta Pro Pazo, formada polo Concello da Coruña, Goberno Civil da Coruña, Diputación da Coruña e entidades de todo tipo, Cámara de Comercio, empresas coñecidas hoxe en día, como Galicia ou como el líder gallego, estaban presentes, a Falange, é dicir, unha serie de entidades que apoyaban aos sublevados, tiñan como inicialmente pensaban adquirir o Pazo de Meirás, a propietario do Pazo, mercalo, poñelo ao nome da Diputación ou do Goberno Civil, a unha institución pública, e cederlle o uso disfrute. O sea, máis ou menos como funcionaba el Palacio del Pardo, porque el Palacio del Pardo era tamén a residencia oficial de Franco, non? A única diferencia que había co Pardo é que no Pardo estaba 11 meses en Meirás un. E esa era a idea inicial, pero van a condicionar e vai a complicar todo o proceso. E vai non complicar moito máis aínda cando desde o primeiro momento os Franco van a exercer a propiedade aínda mesmo antes de que se pagara, se recaudara e mesmo que se fixera ningún trámite administrativo. E como de venir da guerra non permitía que Franco estivera aquí, vai vir Carmen Polo constantemente. Entre 1938 e 1939 Carmen Polo ven en 5 ocasións ao Pazo de Meirás. Chega a pasar o verán, no mes de agosto, no Pazo de Meirás en 1938. E Carmen Polo, se por algo se caracterizaba, era por a súa incontinencia petitoria. A Carmen Polo vai a personarse en Meirás e vai a exixirle esa Junta Pro Pazo, xa con moitos problemas financeiros, bueno, todo tipo de peticións. Entre elas vai a estar a ampliación da propiedade. A propiedade inicial, a original, que merca esa Junta Pro Pazo, a herdeira de Emilia Pardo Bazán, ten 5,7 hectáreas exactamente. O Pazo de Meirás, no ano 39, xa ten 9. E como se fai eso? Tomando as terras colindantes e incluso alguna casa, como a miña avoa, que foi expulsada directamente e tomada directamente, non? Ben, esa sorte de cousas vai a facer que esta Junta Pro Pazo del Caudillo entre en quiebra directamente, non? E van a ter que reinventarse como captar recursos, non? E como van a captar recursos? Pois poñendo un imposto aos concellos, van a aplicar sobre o recibo da contribución un porcentaxe mínimo que era o 5%, tiña que aportar cada concello, en función da súa capacidade industrial, esa cuota subía. Tal e así que a partir de 1939 os concellos empezaron a fazer transferencias directas ao peto do directo de Franco. Pero entre así non chegaba. O Concello da Coruña, por exemplo, nese proceso fai unha transferencia de 25.000 pesetas e un mes despois vai a pedirlle ao Ministerio do Interior, ao goberno que estaba en Burgos, un rescate, porque non tiña ni para pagar o recibo da luz, pero acababa de derivar 25.000 pesetas, que non no 39 era moito diñeiro, para o Pazo de Meirás. Tal e así que se volven a reinventar. Empezan a fazer transferencias, por exemplo, do que se recaudaba por imposición de multas que a maioría delas eran por desafección no movimento nacional. Tal e así que hai un informe de un teniente coronel que chega no ano 1939 a Coruña para facer un informe secreto, interno e reservado da situación de como estaban os sublevados na Coruña e como estaban organizados. Este home chega aquí para facer ese informe e, cando analiza a documentación sobre o proceso do Pazo de Meirás, chamalle poderosamente a atención. E fai un capítulo aparte do informe, informando ao generalísimo de que isto vai ser un problema de imaxe para os sublevados, porque tal o desmán, os abusos realizados neste proceso que pode poñer en peligro a existencia do propio réxime. E tal é así que sobre este proceso de derivación de diñeiro das multas que se recadaban e demais, chega a relatar o seguinte. Teño por aquí. Ha resultado que han contribuido al regalo no solo los buenos españoles que le quieren a Franco, sino todos, buenos y malos, saliendo, como es de natural de estos últimos, los disparates mayores y las censuras para quien lo merece todo. O
sea, este informe do Teniente Coronel tenes debullado no libro constantemente porque, bueno, ese informe é fundamental, e además é un informe dentro do réxime que está recoñecendo os abusos que se están realizando ao Pazo de Meirás. Ben, pois sí, esos son fundamentalmente así, esquemáticamente, o que caracteriza o proceso de entrega do Pazo de Meirás a Franco. Todo tipo de abusos, os ciudadanos pagan ao Pazo, e os ciudadanos, a través de multas, a través dos impostos que pagan os concellos, derivan ao PEP directo de Franco, o patrimonio particular de Franco, este Pazo de Meirás. Pero claro, chegamos ao ano 39 e o Pazo de Meirás formalmente non é de Franco. Por que? Non hai ningún trámite ante ninguna notaría, nin no registro da propiedade, que faga que este ben pasara máis de Franco. E tiñan unha junta pro Pazo, que era a que se encargaba deso, en quiebra. E que vai a facer Franco? Porque as decisións do que acontece as toma directamente Franco. Vai a chamar a Pedro Barriga de la Maza, que era membro da junta pro Pazo, vai a dicir, cárgate da junta pro Pazo, primeiro a presides ti e te la cargas, e mamañas isto. E Pedro Barriga de la Maza, claro, fai incluso o informe deste Teniente Coronel chega a decir que no momento que el relato do informe se sabe que preside a junta esa Pedro Barriga de la Maza, pero xa non é capaz de determinar ninguén é tesoreiro, nin que leva os cartos, nin tal, porque non se nomearon cargos, e que, polo tanto, é dicir, os cargos que hai non poden explicar o que acontecei e todo o leva Pedro Barriga de la Maza. E Pedro Barriga de la Maza vai a levar todo ese proceso hasta o ano 41-42. No 41 é cando, a finais do ano 41, é cando inscribe o Pazo de Meirás a nome de Francisco Franco, actuando como un poder notarial que dá Franco, no cando vai ao registro. E a partir dese momento, a efectos do registro da propiedade, é de Franco. Pero vai ser a única característica que teña de propiedade privada, porque a partir dese momento vaise deseñar que estruturas do Estado e da comarca da Coruña, Diputación Provincial, as sedes que están na comarca da Coruña, quero dicir, a Diputación Provincial, o Goberno Civil da Coruña e o Concello da Coruña, van a ser as encargadas de sufragar todos os gastos que se realizan en Meirás, non de mantemento, sino incluso de obras de mellora, porque as obras nunca rematarán no Pazo de Meirás. Por exemplo, esta casa que está aquí na portada do libro, esta casa adquirena con fondos públicos no ano 1963, actuando o alcalde da Coruña como testaferro para adquirir esta casa. Esta casa, se un día pasades por diante, ten unha historia moi curiosa, está contada no libro, quedou fora de muros porque o propietario era un señor que estaba na migración americana, estaba en Nova York, e como sistema para ampliar a propiedade era: vente comigo ao registro que vas a firmar unha compra-venda. A este señor que estaba en Nova York non puderon fazer eso, que estaba en Nova York. É dicir, por certo, compra-venda que te levan ao registro, podíanse asinar a compra-venda, pero como a Junta pro Pazo estaba en quiebra, esos labregos non chegaron a cobrar na vida. Bueno, pois ese proceso que vai entre 1939 e 1965 vai a fazer melloras, ampliacións, vai a seguir enriquecendo os francos Meirás a través de fondos públicos, solo con unha diferencia de como se fixou no ano 38. Aquí xa directamente nos orzamentos xerais dos Estados se mercaban as cousas, se encargaban as cousas, unha finca, o que fora, esta casa, e se inscribieron en Franco. Era tan sencillo como eso. E logo, o Ministerio se iba a encargar de obras de mantemento todos os anos, a Casa Civil, que se crea no ano 1939, a Casa Militar do Excelente Jefe de Estado, a xestión da ampliación de todo tipo de propiedades en Meirás, bueno, todo o uso, ademais, outro mito sobre a austeridade, a austeridade de Franco, outro mito creado ao redor do... Era moi austero a hora de comer, sí, pero nada máis, nada máis. Por lo tanto, bueno, o Concello da Coruña, a prestación de todo tipo de servicios en Meirás, a Deputación da Coruña ainda en Lienzo,
o goberno civil na xestión de todo tipo de melloras no Pazo de Meirás era un dispendio constante, non? De tal modo que Afonso Molina, por exemplo, a cada alcaldía da Coruña, gracias, primeiro, como enxeñeiro xefe da Deputación Provincial da Coruña, creando todo tipo de infraestructuras en Meirás, e despois creando unha empresa de servicios no que iba a convertir o Concello da Coruña, non? Ben, eso todo lo relatado no libro, pero hai máis mitos, non? Hai máis mitos que é a partir de a morte do dictador, non? Porque que a morte do dictador non rematan os abusos en Meirás, tápanse, pero non rematan, non? E tal é así que incluso este pazo convértese nun símbolo que chega aos nosos días. Por eso a Fundación Francisco Franco di que vai a facer apoloxía do franquismo no Pazo de Meirás, porque siguen e queren que este edificio siga a ser un símbolo dunha etapa do Estado español que para eles foi gloriosa. Pero non solamente desde a Fundación Franco. En 1975, 20 de novembro, morre o dictador. O día 22 de novembro, 2 días despois, toma posesión o seu sucesor, designado por Franco, na xefatura do Estado, Juan Carlos Borbón. Por certo, nomeado en 1969, o Borbón vai a empezar a veranear en Meirás tamén a partir de 1969, non? E 4 días despois de tomar posesión como xefe do Estado, Juan Carlos Borbón, vai a conceder 2 títulos. Son das primeiras decisións que toma como xefe do Estado. 2 títulos, os 2 vinculados ao Pazo de Meirás, pero un que eleva o espolio a grandeza de España. O sea, un roubo elevado a nobleza. O que vou a ler o podedes ler no Boletín Oficial do Estado, porque ainda está en vigor hoxe en día. E dicía Juan Carlos Borbón: queriendo dar una muestra de mi real aprecio y testimoniar los sentimientos de afecto y admiración a la aérea figura de doña Carmen Polo de Franco, habido dictador, de singular relieve en una gloriosa etapa histórica de nuestra patria, lle concede o título do señorío de Meirás con rango de grandeza de España. O sea, crea un título nobiliario, señorío de Meirás. Aí se vai a convertir unha famosa señora de Meirás. Por certo, era o título o herdou o seu neto, Francisco Franco Martínez Gordillo, e cambiaron os apelidos para perpetuar tamén o apelido de Franco. E este relato que ainda é hoxe oficial, é no que se ampara a Fundación Francisco Franco, porque o Estado español o consinte a través do seu boletín oficial do Estado. E por iso, para rematar, é tan importante iniciativas como as que se tomaron por personas como Ángela Franco, como Goretti, pola Deputación Provincial da Coruña. Para que? Para demostrar, efectivamente, que o Pazo de Meirás, a través dese informe xurídico histórico que presentaron recentemente, que saliu en diferentes medios de comunicación, demostrar que o Pazo de Meirás era das autoridades coruñesas en 1938 porque o marcaron. E que, por lo tanto, no ano 41, cando se formaliza ante notario, porque non hai outra formalización anterior, o fan en fraude de lei, porque o Pazo xa non era da señora que lle comprou Pedro Borrega Mazo en nome de Franco. E, por lo tanto, en 1977, que cando que formaliza Carmen Polo a transferencia por ordenanza do Pazo de Meirás, o fai tamén en fraude de lei. E ese Pazo, se estudiades toda a documentación de Patrimonio Nacional, atoparedes que o Pazo de Meirás aparece mezclado a contabilidade, eu falo da contabilidade de gastos, de funcionamento do Patrimonio Nacional, misturados co Palacio del Pardo. Porque para eles non había diferenciación entre o Pazo de Meirás e o Palacio del Pardo, porque eran as residencias oficiales do xefe do Estado. E, polo tanto, esa residencia, que o Pardo é pública, dos cidadáns e das cidadás, o Pazo de Meirás teria que ter a mesma sorte. Unha vez que remata a vida do dictador, ese Pazo tiña que ter pasado a patrimonio do Estado, patrimonio nacional. E, por lo tanto, o papel da Diputación é a impulsora para que Patrimonio Nacional plantee unha demanda que, coa documentación que presentamos en este libro, e podemos presentar moitísima máis,
demostramos que ese pazo non é que solamente fora pagado polos galegos e polas galegas, sino que, ademais, nos pertenece por dereito a todos os cidadáns. E, en ese sentido, se conseguimos que este libro non solamente aporte un coñecemento á sociedade, que, efectivamente, a socialización do que realmente pasou é moi importante, como decía ao principio, para ter opinión real do que pasou, se aporta tamén documentos que axuden a que o Pazo de Meirás revirta nos seus legítimos propietarios, bueno, os autores enteríamos moi recoñecidos e moi agradecidos. Nada máis e moitas gracias e deixo a palabra a Xera. Bueno, boas tardes a todas e a todos. É unha honra para min estar nesta mesa e estar acompañada de tanta xente que casi me dá vergoña ser eu quen teña que dirixirvos unhas palabras, non? Primeiro porque moitos de vós sodes máis coñecedores do acontecido que eu. Non porque eu sexa máis nova, nin máis vella que naide, sino que froito desa etapa escura deste noso país, pois a algúns negóusenos o recoñecernos en nós mesmos e o recoñecernos na nosa historia. A historia que nos contaron é a narrativa do poder, e a narrativa do poder é creada para manter suxeta a poboación. A ignorancia e o medo son as dúas grandes ferramentas para ternos coitadiños. A ignorancia porque como te vas a revelar para algo que supostamente non está nin ben nin mal. Eu comentábamos antes de que empezáramos aquí a expoñer Jorquera e Mariño e Babío e comentaban anécdotas. Eu teño 56 anos, non? Eu non fui consciente de que Galicia era un país, do que había acontecido aquí, hasta pasados casi os 20 anos. E por qué? Porque moitos de nós, fillos de emigración, vivimos pechados en currunchos que estaban controlados polas monxas, polos curas, e o que sabíamos e coñecíamos do noso entorno era a narrativa do poder. Eu recordo como choraban as monxas do meu colexio o día que morreu Franco, e anta angustia que xa tan interiorizada nos tiña a todos, de que iban a vir uns señores moi malos que nos iban a matar a todos. Entón, claro, estás asustado, é normal, non? Métenche nun sitio con 5 aniños e aos 18 anos ti sigues escoitando isto e eu non sei quen serán os malos, pero bueno, ao fin e ao cabo, se estas choran, eu choro, é normal, non? Empatía ca túa cercanía. E logo medo, porque cando ti empezas a descubrir que o que te estuveron contando durante unha grandísima parte da tua vida resulta que hai algo que non encaixa, ves que hai moita xente que ten medo en verbalizar. Eu son do Concello de Portosón e aquí hai xente que se recoñece e que coñece os atos dos mortos de Cans, da nosa historia moi próxima tamén, fai 100 anos, non? E todo iso valo rabiñando pouquinho a pouco, porque a vida che dá a sorte de compartir espacios con outros que dos aquí presentes, da comarca e de fora da comarca, que che empezan a abrir os ollos e a ver que, como me estuveron mentindo toda a vida. E toda a vida, porque hasta a outra ferramenta de suxección que tiñan con nós era o meternos a religión hasta a médula, non? Que é o tercer trinquete. Porque, claro, a ver, quen daqui levanta a man que non foi á misa todos os domingos? Vos figurádevos, domingo tras domingo, tamén facendo parte desa narrativa. Bueno, pois, cando tes a sorte de toparte libros, de toparte compañeiros, de toparte con outros ambientes na tua vida que te axudan a ver a vida desde outras perspectivas, danche ganas de cambiala. Porque crees que che tuveron engañada, pero que aparte hai unha gran parte do teu entorno que nunca poderá chegar a ter a oportunidade de coñecer o que aconteceu, o que somos e do que somos fabricar un futuro tamén, e de coñecernos a nos mesmos. Por eso, desde a Diputación, consideramos moi axeitado, e por eso colaboramos tanto en imprimir este libro, Meirás, como un intento de recuperar, como ben decía Babío, o que é noso, o que é do povo.
e as palabras cobran sentido cando se inviste e se lle dá impulso para que se convirtan en realidade. Eu creo que a Diputación, desde a Administración que representamos, neste momento podemos decir a boca chea, con pasos lentos, que sempre son lentos, mas podemos decir a boca chea que estamos implicados en Meirás, e como ben antes fixeste de referencia outros compañeros desta mesa, Meirás ten que sobrevivir e ten que sobrevivir e darse a coñecer a narrativa que neste libro está, para que non volvamos a ter moitas mentiras, para darlle oportunidade a xente que ven tras nosa de que non os engañen como nos engañaron a nós, e sobre todo porque dende a verdade ou dende o relato das cousas tal como pasaron, cada un pode ser libre de decidir, máis ou menos axeitadamente, pero libre. Cando che tapan os ollos, che vendan, e como se intentou facer hasta ahora, non? Indirectamente levar o público ao paredón para aproveitar o pelotón ese, non? Que sí sacou zume deses comportamentos, pero a nivel individual, pois, vamos a girar as tornas e vamos ver si ao arrancarnos a venda dos ollos somos quenes entre todos, porque isto non é cousa de dous, nin de tres, é a implicación social a que máis pode facer de recuperar e de pôr a cada un no seu sitio. Sobre todo aqueles que, despois de representar un período tan escuro da historia do noso país e do Estado español, deberían estar noutra situación e non sendo recoñecidos con títulos nobiliarios por parte de, e eu aquí vou a compartir co compañeiro Mariño, sobre todo nun día tan grande como que viva a República, e que viva a República tamén como un feito de que hai moita xente que se habituou neste país de xeito engañoso a vivir e a chupar da vena do povo, o sea que o povo que máis ordena. Nós como administración creemos que estamos cumplindo unha débeda da nosa historia, e a Terra de Outes, moitísimas gracias por convidarme, a Babío en Horaboa e a Jorquera adiante, sempre adiante, que é o que nos queda. E non me alongo máis, porque de verdade que me dá vergonza estar aquí falando de xente que sabe moitísimo máis que a mí. É un placer sempre estar en Outes, e un placer tentar axudar que algúns teñan a oportunidade que a outros nos negaron por non darnos a opción de poder ler un libro donde recoñecéramos o noso pasado. Moitas gracias. Alguén quer preguntar algo que escribeu o libro? Ao que escribeu, Bueno, os outros a mí, por favor. A ti non. Non me deixedes que os mal. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arcen desos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceibe, como os galegos de raza, como os galegos de raza.
somente a nosa terra abona a túa semente. Chori mati si es nosa, fúchelo e seralo sempre, fúchelo e seralo sempre. Chorima nosa, chorima, tan amarela no monte, ti en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe, ti en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe. Como vos dicía, queremos facer a presentación oficial de a nosa revista Terra de Ontes, que chega nesta ocasión o número 42. Significa 11 anos de existencia, casi. Teño un número para chegar aos 11 anos. Unha revista que publicamos, como vedes, íntegramente en galego, desde o seu orixe, e que se refire a cuestións de Outes ou incluso de Galicia. En algunhas ocasións, como por exemplo o capítulo que se refire á música, que fai en esta ocasión alusión a Socalona. Pero a nosa preferencia é asuntos de Outes, escritos por xente de Outes, de moi variada índole, desde a historia, que se ven cargando do orixe San García, que sigue con unha serie de referidas á documentación do século XVIII de jurisdicción de Outes ou relacionada con Outes, como en este caso o de Muros. Temos artigos de patrimonio, que me encarguei particularmente neste número, pero tamén de sociedade, anécdotas, un notario moi curioso que Mingucho Campos alude unha e outra vez. É unha entrevista con unha personalidade moi coñecida, Pepe de Luna, coñecémolo popularmente. Ele é Xego Sende, integrante de todos os grupos musicales que hubo en Outes desde que naceron e que foron moi variados, múltiples orquestas, bandas e agrupacións musicales todas. A colación da profesora de autoridade está o artigo do que se encargou Pinto Villeira sobre a liberdade de expresión. Como veredes aí na página 12, con unha carátula de Fariña que está moito de actualidade agora mesmo. Temos artigos de opinión, con fotos de denuncia desde sempre, relatos literarios, lecturas recomendadas, as páginas que sempre fai o Dr. Dios sobre saúde, que ahora mismo, neste número, se refire a nova lei de sanidade que se vende a aprobar e a desconformidade do sector sanitario respecto a esta nova lei. O sector sanitario é máis a xente toda, como vedes na foto, a xente que ocupa a Plaza da Quintana na manifestación do 4 de Febreiro é algo máis que médicos e enfermeiras. Quedanos por última sección de... Bueno, por último non, ao principio de todo, pero para acabar xa a miña breve intervención, as seccións que temos de nosas novas, donde incluímos actividades que estamos facendo no trimestre, como, por exemplo, a presentación de libros, a nosa asamblea anual de xaneiro, e tamén, no inicio, un editorial que en esta ocasión quixemos referirnos ás pensións, outro tema de candente actualidade. É pechar lista, unha contraportada, a sección da que é o autor noso secretario, Ramón Blanco, referido unha vez máis a cosas da vida, o noso insigne poeta de Outes, e nesta ocasión sobre a súa presencia en Portugal. Nada máis, espero que sexa do vosso gusto, do vosso agrado.
e contar con vos na próxima presentación. Dentro de 3 meses, como vimos cumplindo escrupulosamente desde o número 0, alá por 2007. Quedas convidados á próxima presentación, que será o mes de xullo. Os vos homes desta terra queren todos ter traballo, mentras os capitalistas gozan tendonos parados. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Moitos falan o galego con finura porque é moda, mais pra falalo con xeito hai que mamalo na escola. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Trano la carne de fora, negocio dunhos larpeiros, e o que teña vos becerros, e os el terreno palleiro. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Os diputados galegos sonche moi ben educados, falan moi ben nesta terra e en Madrid están calados. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Galegos oportunistas, xa se veu o que buscaban, presumir de autonomistas desde a capital de España. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Pediron votos galegos e non lles tivemos perda, e agora dannos las gracias un estatuto da merda. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Xa temos unha autopista, xa corremos como un raio, e as outras carreteiriñas tocadiñas do carallo. Rebola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola o pai, rebola a nai, rebola a filla, e eu como son da familia tamén quero rebolar. Rebola, bola,